Pois de máis de 2 horas de reunión, Concello e hostaleiros da Coruña puxeron data para comezar a cobrar a taxa turística na cidade. Coruña vai a ser a primeira cidade de Galicia en implantar a taxa turística e entrará en vigor o 29 de setembro. O que imos é a destinar esos recursos pois precisamente a soster os servicios, a contribuir a que os servicios que prestamos na cidade pois se presten millor e desde logo destinar esos recursos pois tamén ao fomento do turismo sostible, non? Dependendo da categoría do hotel ou do apartamento, os turistas pagarán ata 2,5 € por noite cun máximo de 5 días de estancia. Os establecementos aboarán a tasa a través dunha plataforma digital con 2 autoliquidacións. Los clientes tendrán que abonar las tasas en nuestras recepciones y tendremos que luego hacer una liquidación semestral que será la que enviemos al Concello. Non terán que pagar o recargo os menores, os que están con estancias por motivos médicos, persoas con discapacidade, congresistas ou deportistas de competición. O tratamento precisamente deses datos é unha das cuestións que máis preocupa ao sector.